Faltan poucos días para que se inicie na Ría de Noia unha nova campaña marisqueira e o patrón maior da Confraría noiesa, Santiago Cruz, falou das sensacións que existen en canto a cantidade e tamaño do bivalvo. A campaña marisqueira na Ría de Noia comezará nos vindeiros días e moitos traballadores estanse a preguntar cales son as valoracións previas ao inicio desta nova campaña. O patrón maior Santiago Cruz respondeu a varias cuestións en relación a este tema e indicou que as sensacións son boas pero non como a dos pasados anos, onde as campañas foron de récord. O bivalvo esta vez é máis pequeno e existe menor cantidade e sinalou tamén que as condicións climatolóxicas non axudaron tampouco nestes meses previos ao inicio. A pesar de todo, destacou que se a toxina respeta a campaña será posiblemente positiva para os miles de mariscadores. As sensacións non son como ano pasado, non? É máis pequeno, hai menos cantidad, pero bueno, se todo vai ben e non hai toxinas, que agora está peche cautelar na ría, se non hai toxinas nin riadas, penso que vai ser boa campaña, sempre cando haxa bons precios, pero bueno, non é o do ano pasado foi récord, e hai 2 anos tamén moi ben, e non todos os anos sabemos os que levamos moito tempo que non sempre é así, non? É como unha leira de patatas que non todos os anos, aunque a cuides todos os anos igual, pois non sempre dá o mismo, e bueno, a climatología non axudou no desove, sobre todo, e bueno, a campaña eu penso que vai ser boa sempre que as condicións sean favorables. A experiencia que temos, pois a toxina non nos ven, porque agora está aí na ría, pero a ver se cando empecemos non ven, e as riadas tamén que en novembro, dicembro, pois poden vir, ou en xaneiro, e, bueno, a ver, se todas as circunstancias se dan ben, eu penso que vai ser unha boa campaña, non de récord, pero boa campaña sí. Agora hai menos cantidad, como dixen, de berberecho, é máis pequeno, hai menos japónica, hai menos babosa, e, bueno, berberecho ainda hai, pero non como ano pasado, é un pouco máis pequeno, hai bastante, pero é máis pequeno. Aínda se descoñece a data de inicio, pero comezará aproximadamente a mediados do mes de setembro. O vindeiro martes, o Cabildo e a agrupación a pé manterán unha reunión para fixar a data de comezo, ademais da cota tanto do berberecho como da meixa, campaña na que traballarán arredor de 1.500 mariscadores. A data, bueno, pois vamos ter a reunión o martes, o Cabildo e máis a agrupación a pé, e aí é onde decidimos cando vamos a abrir. As perspectivas son do 16 de setembro para adiante. Bueno, pode ser o 16 e pode ser un poquinho máis tarde, pero o martes, que temos reunión, a Xunta Xeral, pois vamos decidir a fecha e os topes, a horario e todo iso. A cifra aproximadamente das 4 cofradías que veñen tamén de Muros, do Son e Portosín e Noia, pois é sobre 1.500 mariscadores aproximadamente. Van entrar agora 11 a pé que se tirou da lista, aquí na cofradía de Noia, van entrar, así como se van xubilando, pois entran en setembro e outubro, cando se empece, pois entran 11 novos pernas a pé, porque se xubilaron tamén 11 persoas.